Onoi aporta su posto Lixia, se atopa en cuartos de final da Copa de Galicia tras golear en oitavos a Bueu. O resultado final foi de 1-9. O cadro noies levouse este fin de semana o pase a cuartos con goleada 1-9 despois dunha loitada primeira metade e souberon racionar e darlle a volta ao marcador para vencer de forma contundente e poñer pé na seguinte rolda da Copa Galicia. O Noia Portus Apostoli afrontaba o seu sexto partido deste período de pretemporada en Bueu, o segundo oficial ao tratarse dos oitavos de final da Copa Galicia, nun pabellón Pablo Herbello que presentaba unha boa entrada. Os de Marlon Velasco buscaban prolongar o seu camiño na competición galega e así o fixeron. O partido quedaría manchado no 38 por unha acción antideportiva de Miranda que lanzaba unha patada sen balón a Pablo Salgado, o que lle custaba a tarxeta vermella e unha inferioridade ao seu equipo que non duraría nada. No mesmo lanzamento de falta, Oriol Miquel convertía coa perna zurda o 1-9 e o seu primeiro gol tras a súa reparición nunha das dianas máis celebradas pola súa afección. Sen tempo para moito máis, o partido morreu coa clara vitoria do Noia Portus Apóstoli, que xa está en cuartos de final desta Copa Galicia.